8 de marzo, conmemoramos o Día Internacional das Mulleres, unha histórica xornada de loita na que pulamos pola dignidade das nosas vidas, polo noso lugar no mundo, na sociedade, na casa, na esfera pública. Hoxe somos moitas, mas non estamos todas. Cada ano, máis dun centenar de mulleres, de compañeiras, son asasinadas polo terrorismo machista, son o Estado español. No pouco que levamos do 2017, xa son máis de 15 as mulleres que pagaron coa súa vida a barbarie deste sistema heteropatriarcal, o número máis elevado neste período dos últimos 10 anos. Compre sinalar que os datos oficiais non recollen o asasinato das crianzas da muller, un feito de violencia extrema fronte ao que as institucións se lavan as mans. As cifras a nivel global son estremecedoras, casi imposibles de imaginar, dende a nosa posición privilexiada. Todas as asesinadas deberían estar aquí ou en calquera outra praza. Deberían estar vivas, pero non están. E hai razóns e culpables máis aló dos seus asesinos. O feminicidio é a punta do iceberg, e baixo este feito extremo agóchanse toda unha serie de violencias e discriminacións machistas coas que pretenden construirnos como mulleres ao seu gusto. Denunciamos dende aquí a violencia dos mal chamados micromachismos, que nada teñen de micro para os que os padecemos, a hipersexualización e cosificación dos nosos corpos, a desigualdade social e económica, a relegación ao traballo non remunerado dos cuidados, así como a precariedade laboral, o acoso sexual nas rúas e nos traballos, a dispersión xeográfica, as dificultades de emancipación, o empobrecemento e todos os obstáculos que temos para construir os nosos proxectos de vida. Padecemos, ademais, os recortes dos recursos públicos nun falso sistema de benestar que nunca foi tal para as mulleres. A partida da delegación do goberno contra as violencias machistas reduciuse casi nun 30%. Non hai reformas legislativas nin dispositivos especializados contra os diversos tipos de violencias que padecemos. Os medios de comunicación e as sociedades justifican e perpetúan actitudes patriarcais, chegando incluso a culpabilizarnos das agresións que sufrimos por partes dos homes polo mero feito de ser mulleres. Todo isto non fai senón fortalecer a nosa necesidade de tecer redes de apoio mutuo, propias e eficaces, porque a loita polos nosos dereitos está chea de dificultades e obstáculos, que soas non poderemos salvar. Hoxe facemos un chamamento para que ninguén sexa cómplice desta barbarie, para que todas as mulleres poidan ser donas da súa vida contando cunha gran rede de sororidade baixo os seus pés. Non é pouco traballo por facer, pero non partimos de cero. O feminismo ten historia e xa acadou moito no noso país e no mundo. Pero, sobre todo, ten futuro e as nosas vidas, literalmente, dependen de que continúe superando barreiras para todas. O heteropatriarcado quere nos sumisas e caladas, pero nos levamos séculos berrando e loitando e ímolo derrubar. En todo o mundo, as mulleres organizanse para loitar contra este sistema que nos ningunea e asasina. Este ano, as compañeras feministas de América Latina e de outros lugares do mundo convocan un paro internacional de mulleres para hoxe, 8 de marzo. Dende aquí, convidamos a vos a apoiar e a sumarvos a esta iniciativa de xesto individual ou colectivo. Xuntas, como estamos hoxe, seguiremos construindo este movimento feminista amplo e diverso, onde todas poidamos sentirnos incluídas, acollidas e empoderadas. Porque as diferencias que nos separan non son nada comparado con todo o que nos une. Alegría de combatir con outras, a vontade de achegar todas as voces e a certeza de que sumando, multiplicámonos. O feminismo precisa de todas, e todas precisamos do feminismo.